As posibilidades dos viños de Rías Baixas son prácticamente infinitas e é algo que veñen demostrando con esmero dende hai anos. Notas de cata é o último reto da Ruta do Viño. Hoy arrancamos, por fin, esas catas tan conocidas que ya llevamos 3 o 4 años celebrando. Este año le hemos denominado notas de cata. Yo creo que la peculiaridad más significativa de esta cata es que este año las armonizaremos con música, ¿no? Entonces yo creo que la experiencia va a ser muy enriquecedora. Nesta cita entraron en xogo todos os sentidos, ademais de probar diferentes caldos guiados polas explicacións do sumiller José Aragunde, os asistentes gozaron da interpretación en directo de algunhas das bandas sonoras máis coñecidas do cine, a cargo dun dúo de corda. Van a poder disfrutar y yo creo que bueno, van a poder catar cuatro vinos, dos tintos y dos blancos Rías Baixas, y cada uno de esos vinos que se van a catar se van a armonizar con una banda sonora de una película que todos van a reconocer y muy conocida. La idea es poder experimentar y disfrutar de una experiencia sensorial de esta cata y, por supuesto, rematar con esa degustación de las conservas, de conservas gallegas de pescados y mariscos gracias a la colaboración de Anfaco. Toca un pouco xogar cos viños do Salnés, viños do Condado, viños de diferentes de plurivarietais, pois hai un 100% albariño, despois en contrapartida vamos a poñer un viño con tres variedades, loureiro, treixadura e albariño, xogar un poquiño que a xente teña un poquiño de, bueno, ampliar o abanico de viños, no? Porque normalmente aquí sólese identificar Rías Baixas con esa variedade, con albariño, pero bueno, temos outras variedades, outras elaboracións de viños espectaculares que merecen que sean recoñecidos tamén. E que estas citas teñen por obxectivo facer que os asistentes pasen un bo rato, achegándose os viños dun xeito diferente, pero tamén animalos a aprofundar neste mundo e en todas as posibilidades que ofrece o enoturismo. Estamos muy agradecidos con la respuesta del público, la verdad es que están encantados con estas innovaciones o con estas actividades novedosas que introducimos cada año y la idea es que pasen un rato estupendo en torno a los Rías Baixas. Y que se acerquen y que visiten las bodegas, que eso es lo que trabaja la ruta, que disfruten de esa enogastronomía y que después de disfrutar de esta jornada se acerquen a disfrutar de nuestro territorio, de nuestras bodegas y que vean en directo ese proceso de elaboración tan maravilloso que se hace en nuestra tierra. Con esta música tan espectacular que xa tuve ocasión de estar escoitando, pois a verdad que, bueno, a música relaja, a música crea un ambiente e o viño se disfruta máis con un ambiente bo, positivo, sempre con música e se acompañado moito mellor. Braveheart, A vida é bela, Memorias de África, Piratas do Caribe, Xogo de Tronos, todas ao mellor se acompañadas dun viño Rías Baixas.